Almirante, Extrugasa, copatrocinan Pleno Berto. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Macherato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granito Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granito Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Continuamos con todos vostedes, lle damos as boas tardes e a benvida a Ana Pontón, candidata á Xunta de Galicia por BNG Nós. Benvida, señora Pontón, como estamos? Pois encantada, moitísimas grazas. Como está indo a campaña? Faltan 2 días prácticamente. Pois nós estamos facendo unha campaña con entusiasmo, con moita ilusión e sentindo que hai unha remontada do BNG en marcha, que a verdade dá moita esperanza, porque teño a convicción de que a clave da derrota ao Partido Popular está nos escanos do BNG. Se están discutindo e se están, digamos que, pelexando ese espacio de votos indecisos, enfadados, cabreados, con, digamos que, o centro-dereita, onde podría ser, hoxe se escribe que está o BNG peleando e vostede peleando ou atacando, digamos que ese espacio de votantes do BNG, digo, de Partido Popular e de Ciudadanos? Nos o que estamos é ofrecendolle unha alternativa aos galegos e galegas para que teñamos futuro. Levamos 7 anos de crise, 7 anos onde moitas persoas o pasaron mal, xente que viu como a súa vida, a súa estabilidade, aos seus soños e as súas perspectivas de futuro se esvaían, e nós o que queremos é darlle unha oportunidade a todas esas persoas. Evidentemente, coas políticas da dereita, coas políticas que representan Núñez Feijóo, señor Rajoy, as políticas europeas nos están levando a un auténtico desastre social e deixando a Galiza moi tocada desta crise. Nós somos unha alternativa de país, que temos un proxecto para que saíamos adiante, para que progresemos, para mellorar, e en nós teñen unha alternativa a todas aquelas persoas que pensen que durante estes anos non fomos ben, que é necesario facer algo diferente. E eu sigo crendo que o máis revolucionario que podemos facer en Galiza é confiar nas nosas propias forzas, confiar no país, na potencialidade que temos, e desde aí, desde esa base, vamos a ser capaces de medrar e de sair adiante. Que 2 opcións nos xogamos o día 25 ou decidimos os galegos, señora Pontón? Pois ou continuamos como estamos ou facemos algo por mellorar as nosas vidas. E no BNG teñen unha alternativa sólida, solvente, con proxecto, que ten experiencia para poder gobernar neste país, e o que nos xogamos é sair adiante, pasar a páxina escura destos anos tan grises, destos anos tan tristes, destos anos en que estuvimos, parece que encollidos como galegos e galegas, e dar un paso adiante. Son as 11:30 da noite, domingo, día 25 de setembro. Que está vendo, Ana Pontón? Bueno, eu sempre digo que é moi difícil facer pronósticos, sobre todo cando son cara ao futuro. O que teño moi claro é que estamos ante unhas eleccións abertas, onde eu sinto que hai moitos cidadáns neste país, moitas mulleres, moitos homes, que aspiran a algo máis que o que temos, que creen que é importante pasar páxina das políticas do paro, das políticas da corrupción, das políticas da mentira, de gobernos como de Núñez Feijóo, que está impasible mesmo ante escándalos que nos preocupan a todos e a todas, como é o feito de que se manteña na Deputación de Ourense a un presidente que está sendo xulgado
por algo tan grave como é pedir favores sexuais a cambio de postos de traballo e que é o continuador dunha saga de caciquismo 2.0 na Deputación de Pontevedra, de Ourense. Eu creo que estamos en un momento no que hai moitas cousas importantes en xogo e non somos unha alternativa sólida e solvente para cambiar as cousas. Se o BNG é decisivo, a partir do día 25 ou do día 26, que vai exigir, que vai a, digamos que a reivindicar para unha posible coalición ou un posible goberno de esquerdas. Nos, a partir do 25, pues, teremos que sentarnos a negociar se os galegos e galegas deciden que ten que haber pactos. Tamén está claro que definir neste momento como son os pactos non me parece que sea serio ni sea riguroso. Nos o que facemos é unha oferta para que? Pois para que os galegos e galegas que viven en Galiza teñan emprego digno. Para iso creemos que é importante que haxa unha aposta polos nosos sectores productivos, pola innovación, porque temos capacidade, talento como para poder desenvolver moito emprego e creación de riqueza no ámbito de I+D+I e apoiando o potencial que hai pois na nosa base productiva, un programa para o rescate dos servizos e dos servizos públicos e dos dereitos sociais. Logo lle pregunto por eles, pero ahora digamos Quero decir que esas son as nosas propostas. Nós non estamos propoñendo aos galegos e galegas un pacto que estamos propoñendo con outras forzas políticas. O que estamos propoñendo é un pacto aos galegos e galegas para que o noso programa, as alternativas que temos definidas e que estamos explicando nesta campaña teñan o apoio para poderse levar adiante. Creo que iso é o que se xoga nunhas eleccións. Tamén o decimos con claridade, porque eu entendo que é un dereito dos cidadáns saber que vai a pasar a partir do día 25 de setembro se non ten unha maioría o Partido Popular, que nós non imos a cometer a irresponsabilidade das forzas estatais durante estes anos. O BNG non vai a permitir que, se Núñez Feijóo non ten maioría, goberne ou que teñamos que ir a outro escenario de novas eleccións. Todo o contrario, sempre actuamos con altura de miras e responsabilidade. Evidentemente, os votos do BNG teñen que servir para que haxa un cambio real, un cambio que vaya máis alá das caras, e esa é, creo que, falar o suficientemente claro. A ver se lle podemos dar unha voltiña máis. Eu entendo que o votante ou que o voto do domingo para o BNG, igual que para o Partido Socialista ou para a En Marea, lle gustaría saber, eu como votante me gustaría saber se vostede vai se o BNG vai a facer presidente o señor Villares, en que condicións, o señor Leiceaga, ou se vostede, lóxicamente, ten maioría absoluta que vostede fora a presidenta. Pero, nese sentido, e entre outras cousas eu digo, porque hoxe, aínda que xa era coñecido estes días, hoxe hai unhas declaracións escritas na Voz de Galicia dunha entrevista ao señor Leiceaga que dice que se o Partido Socialista lidera o cambio, vais a haber cambio, pero se non lideramos nós, é moito máis difícil ese cambio. Entonces, me gustaría saber esa opinión ou que pode haber digamos que un embotallamento porque non haxa entendemento nas diferentes forzas da esquerda, non? Primeiro, vou a decir unha obviedade, pero a veces o obvio tamén non hai que decir. Eu preséntome como candidata do BNG para ser a presidenta da Xunta, por tanto, a miña preferencia sempre vai a ser que sexa unha candidata a candidata do BNG, que neste caso son eu. Creo que é evidente que niso non o vamos a discutir, pero quen deciden quen vai a ser presidente ou presidenta, pois van a ser os galegos e galegas co seu voto. Nós imos a respetar as maiorías e minorías que establezan os galegos. Por lo tanto, eu non sei exactamente o que quere decir o señor Leiceaga, eso, pues creo que lle correspondería unha pregunta para el mesmo. Eu digo con toda clareza. A mí me parece que confundir... Por a xente que estaba invitado hoxe non veu. Non comparece. Quero decir que a mí o que me parece lóxico é que as persoas que nos están vendo teñan a convicción de que nós, que somos xente seria, e que somos persoas que nos tomamos moi en serio o que significa gobernar un país e ter a confianza dos galegos e das galegas, non imos a xogar coas esperanzas e cos soños dos galegos e das galegas, senón que os votos que veñan ao BNG van a servir para abrir unha nova etapa no país, para facelo cambiando as políticas pois que neste momento están provocando moita dor e moito sufrimento a moitas persoas ou moitos problemas que teñan que ver con mellorar as condicións laborais, con unha mellor sanidade, con unha mellor educación, con unha mellor atención á dependencia, co desenvolvemento do país. Esas son as nosas alternativas e iso é o que nos vamos a poñer sobre a mesa. Estou convencida de que coa experiencia e coa bagaxe que temos en Galiza sobre acordos, eso non debería de ser un impedimento.
Un dos principales, ou o principal problema que ten este país, tanto Galicia como España, é o do paro. O BNG faría para combatir o paro que? Todo o que estivera nas nosas mans. Primeiro, creo que é fundamental que haxa unha forte inversión pública en ámbitos nos que se poda crear emprego e se poda xerar riqueza. É clave que teñamos unha aposta estratégica polo desenvolvemento dos nosos sectores productivos, pero acompañar ese desenvolvemento non só con producir sacar peixe do mar, non, para entendernos así con claridade, ou producir alimentos e logo vendelos tal cual, podíamos falar do sector lácteo, sino que ten que haber un desenvolvemento dunha industria agroalimentaria que faga que se xenere máis emprego e máis valor engadido vinculada cos nosos sectores productivos. Logo hai outros sectores estratégicos no ámbito da innovación, no ámbito da investigación que poderíamos apoiar, onde temos moito potencial, por exemplo, na automoción. É clave que se frea a deslocalización de moitas das empresas que están vinculadas coa automoción no noso país, ou o desenvolvemento do sector téxtil, e evidentemente tamén temos outras bazas importantes. Nos estamos aquí nunha comarca onde o sector do viño ten un peso moi grande, e nos creemos que hai que apoiar a internacionalización do sector do viño dunha maneira máis forte, porque tamén se viu durante esta crise que o feito de que as empresas estiveran internacionalizadas fixo que resistiran moito mellor, ou seja, que hai que abrir tamén novos mercados para os nosos produtos e claramente salvagardando o que ten que ser unha base potente e productiva no noso país. Que hai que facer? Como erradicar os incendiarios forestais e o furtivismo nas rías? En primeiro lugar, no tema dos incendiarios, evidente que eso non se soluciona chiscando os dedos. Eu teño moi claro que é un problema estrutural que ten que ver con un modelo forestal, en unha parte ao servizo dunha industria contaminante como é Ence, que nos seguimos dicindo que ten que sair da ría de Pontevedra, que aproveito aquí para facer un pequeno inciso, que é evidente que hai corrupción en B, pero hai corrupción en A. A corrupción en A tamén está no BOE. Para nós, esa prórroga para seguir contaminando durante 60 anos máis na ría de Pontevedra non deixa de ser unha hipoteca para a ría, pero tamén unha hipoteca para o sector forestal que só se pode entender polas portas giratorias e os intereses ocultos que hai do Partido Popular. Mas nós entendemos que para poder modificar a situación que hai no sector rural, para poder facerlle frente aos incendios, necesítase un gran acordo de país que ten que significar unha aposta, en primeiro lugar, por recuperar zonas productivas no ámbito agrario, por unha ordenación do monte multifuncional, que se supere esa única visión forestal, por plantacións forestais que teñen que apostar por plantacións de calidade, por frondosas, por as árbores autóctonas do noso país, e logo ten que haber prevención. O que non pode ser é que non teñamos prevención e se reduzan as medidas de salvagarda da seguridade das persoas. Eu creo que o Partido Popular debería de recoñecer o erro que significou reducir as franxas de protección e non facer políticas de prevención, porque tamén estamos vendo como cada vez o lume está máis cerca das casas. Hai un novo tipo de incendios e iso tamén require medidas desde o punto de vista legal. Co tema do furtivismo, eu non creo que iso sexa un problema punitivo, creo que é un problema social. O primeiro que habría que facer é unha aposta importante polo saneamento, a regeneración e a recuperación de zonas productivas nas nosas rías, e sobre esa base tamén provocar un cambio para que unha parte dese furtivismo, que eu creo que hai un problema socioeconómico detrás, poda agromar como algo legal e que haxa máis actividade para todo o mundo nas rías. Evidentemente, con medidas punitivas únicamente non vamos a solucionar ese problema e nos abogaríamos por outro tipo de actuacións. Estado de benestar, política social, sanitaria, etc, etc, etc. O BNG propón que? Eu creo que é evidente que durante estes anos en Galiza o que medrou foi o malestar social, medrou o malestar na sanidade, porque temos 2.000 profesionais menos, privatizacións da sanidade pública, cada vez máis listas de espera, repagos e máis repagos. Medrou tamén o malestar no sistema educativo, porque hai tamén menos profesorado. Vemos como se está privilexiando o ensino privado frente ao público, e nós o que defendemos son políticas de benestar que acaben co malestar que se produciu durante estes anos. Un plan de rescate dos servizos públicos que no ámbito educativo signifique repoñer a ese profesorado que é fundamental para ter unha educación de calidade,
unha aposta clara por a gratuidade do sistema educativo, para que esa igualdade de oportunidade de todas as persoas, e nese sentido é clave a recuperación da gratuidade dos libros de texto. Tamén creemos que hai que avanzar nos servicios complementares, por exemplo, en que a Xunta de Galiza asuma a xestión de comedores escolares de unha maneira paulatina e que faga unha oferta máis amplia, e garantir que aquel alumnado que ten que utilizar o transporte público, polo tanto que ten que comer obrigatoriamente nos centros, non teñan que pagar auténticas barbaridades para moitas persoas. E logo, finalmente, creo que tamén é importante que fagamos unha aposta real polas políticas de igualdade. Eu estou moi preocupada polo grave problema que se ten producido no ámbito da violencia de xénero. Vemos que hai desprotección e, sobre todo, que non están funcionando as leis e non se queren modificar. E iso non pode ser, porque as mulleres temos dereito a vivir sen violencia. Por iso nos defendemos unha modificación legal, a creación dun estatuto do feminicidio e, ao mesmo tempo, xulgados, que teñamos as competencias en materia judicial para poder ter unha rede de xulgados que atenda ben os casos de violencia de xénero. Como erradicar a corrupción política? Pois eu, creo que a esencia e a clave, a esencia da corrupción é a mentira. E eu, contra a mentira, non me parece que únicamente cheguen as leis, sino que hai que ter principios e hai que ter unhas conviccións democráticas profundas. Desde o BNG temos un compromiso claro coa verdade e creemos que os galegos e galegas teñen dereito a ter unha presidenta, un goberno que lles diga sempre a verdade e que este disposta a ser transparente e ter paredes de vidro. Eu creo que neste país hai varios asuntos que, como digo, esa outra corrupción non é só a corrupción do señor Baltar, que é a Rita Barberá de Feijóo, ou das amizades perigosas, é tamén a corrupción, por exemplo, de non coñecer a verdade do Albia, é a corrupción de que pasou coas caixas deste país. Como pode ser que houbera un buraco de 8.000 millóns de euros que pagamos entre todos os galegos e galegas e que non haxa ninguén na cadea? Esa outra corrupción, pois tamén o que necesita é un compromiso ético, un compromiso coa democracia, ter principios e ter decencia. E o modelo do BNG, si é decisivo ou si goberna vostede ou é presidenta da Xunta, de modelo de goberno, de modelo de reformas, de máis concellos, de menos concellos, bueno, en definitiva, cal é ese modelo e como o explica de xeito máis breve posible? Nos o que queremos é unha Galiza con máis poder político para facerlle frente aos problemas que ten o noso país. E voume a explicar, nos creemos que temos que gobernar nos o noso mar, non que nos estén impoñendo políticas que nada teñen que ver coa nosa realidade. Nos queremos que a P9 non se xestione desde Madrid, porque o único que significou até agora foi peaxes cada vez máis elevadas. Nos queremos as competencias para poder facer unha ordenación dos nosos sectores productivos sin máis vetos. Nos entendemos que a clave neste momento para que haxa unha mellor resposta por parte das institucións galegas é ter máis instrumentos para darlle solucións aos problemas que hoxe temos e que non nos creen máis problemas desde fora. E a que hora apagou ante a luz para dormir a señora Pontón? Sobre a 1 da mañá. E se levantou hoxe? A 7 da mañá. Isto está acabando, non? O venres ás 12 da noite. Ben, é un día importante. Pechamos unha campaña clave, eu teño que decilo porque me parece tamén que é importante. O único que lamento é que non tuveramos máis oportunidades de ter máis debates en calquer medio público ou en calquer medio privado. É unha pena que o señor Núñez Feijóo desde o pasado luns este fuxido de todos os debates aos que estuvo convocado. Menos mal que nos dixo que gañara, senón... Defíname cunha frase a Luís Villares. Pois eu creo que Luís Villares é un magistrado respetable. Joaquín Leciaga? Pois eu creo que é un parlamentario solvente. Alberto Núñez Feijóo? O home das amizades perigosas, o amigo dun narcotraficante. Ana Pontón? Bueno, pois eu creo o que aspiro é a ser a presidenta de Galiza se os galegos e galegas o deciden. En un minuto, convenzas, pida o voto. Ben, pois, primeiro, moi boa noite. Eu sei que hoxe hai moitas persoas que seguramente están pensando outras eleccións que ven con preocupación a situación que se xenerou a nivel de Estado, que están decepcionadas coa incapacidade das forzas estatais da esquerda para poder derrotar e ter unha alternativa ao señor Rajoy, pero que tamén están decepcionados co inmobilismo, non coa regresión que significan as políticas da dereita. Pero neste momento, o que está en xogo é o futuro dos galegos e das galegas. Estas son as eleccións nas que decidimos que futuro, que camiño queremos coller.
Eu tamén sei que durante estes últimos anos moitas persoas pasárono e que os siguen pasando moi mal, persoas que viron como os seus soños, as súas esperanzas, a súa estabilidade se esvaía como a auga entre as mans. Pero o 25 de setembro temos a oportunidade de facer algo diferente que faga que melloremos as nosas vidas. E eu que convido a todos os galegos e galegas a que voten BNG, porque votar BNG significa rebeldía de decidir nós o noso futuro, de apostar realmente por poñer o país a producir, por xerar emprego, por crear riqueza, por apostar pola igualdade e, por o tanto, este 25 de setembro, da man do BNG, se vos nos apoyades, abriremos un tempo novo para os galegos e para as galegas. Ana Pontón, candidata a candidatura BNG nos á Xunta de Galicia. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto, especial Eleccións 25S. Hasta unha vindeira ocasión e o domingo moita sorte. Pois moitas grazas e tamén moitas gracias ás persoas que nos estiveron escoitando e vendo a través da televisión. Pois señoras, señores, aquí poñemos punto final a esta edición de Pleno Aberto, tamén a, digamos que, programación especial de entrevistas, de debates de esta Santa Casa Canarias Baixas que fixo durante esta campaña electoral para que vostedes e a vostedes lles chegaran as opinións, lóxicamente os debates, as opinións de as 4 forzas que máis opcións teñen e que, en definitiva, de xeito directo ou indirecto, están representadas no Parlamento de Galicia. Con eso, hoxe lle poñemos punto final a Ana Pontón, de BNG Nos, Luis Villares, candidato de Marea, María Dolores Toja, candidata número 4 da lista do Partido Socialista para a provincia da Coruña, e a Etel Vázquez, candidata número 8 do Partido Popular pola provincia da Coruña e conselleira de Infraestructuras e Vivenda en funcións. Vostedes, o domingo deciden, voten o mellor para Galicia. Moitas gracias, moi boa noite, saúdos. Viña Almirante, Extrugasa, copatrocinan Pleno Aberto. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granito Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granito Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfís de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá.